Os pensionistas saíron á rúa nesta xornada para solicitar e demandar un sistema de pensións da Seguridade Social garantizado polos presupostos xerais do Estado, restablecer a idade ordinaria de xubilación aos 65 anos, a recuperación do subsidio para maiores de 52 anos, a derogación das reformas do 2011 do PSOE e a do 2013 do PP e a igualdade na contía das pensións entre os homes e as mulleres. Que as pensións levan 8 anos sendo unha subida dun 0,25 e obviamente a xente pensionada, porque non solamente son xubilados, sino que hai xubilados e pensionistas, non chegan a finales de mes. Temos que recordar ademais que a pensión media galega neste caso son 753 euros para os homes e 600 euros para as mulleres, o que lle supuxo neste momento unha subida dun escaso €1. Mentras que a luz lle subiu entre 20, 30 e 40 euros. A mensaxe que querían enviar todos os que asistiron a esta movilización, pensionistas e xente moza, foi clara. Porque estoy contra los ladrones. Hombre, por defender las pensiones nuestras y la de nuestros hijos y nietos. Especialmente por eso, porque falta dinero para las pensiones, pero sobra para ellos. Son unos ladrones, unos sinvergüenza. Esto sé que no lo vais a poner, pero no me importa, lo digo, me desahogo. Claro, é que non solamente está en xogo as pensións da xente maior de hoxe en día, senón tamén están as de nosas fillas, as nosas, entón temos que estar aquí para defendelo. Ademais, entendemos que isto non se trata de unha cuestión de falta de cartos, porque hai cartos para outras situacións, non? Trátase de voluntade. Permitir un recorte de pensións públicas significa unha maior crise da que estamos sufrindo agora mesmo. Por las pensiones, hija, no es posible que nos suban un 0,50, por lo menos a mí. Y no, esto no es posible vivir así y no estamos dispuestos a que nos roben más y que la calidad de vida suba e nosotros para abajo. ¿No? Eu estou aquí porque estou a ver a injusticia social a todos os niveis en este país. Estou farta, estamos todos fartos. Solo espero que esta Galiza desperte porque non pode seguir isto así, non podemos estar gobernados por unha mafia. A indignación e a burla que ten o goberno con nós. Eu traería aquí esa carta que nos mandaron, que é infame, porque se nos subiran o que vale a carta, pois non sería o 0,25, sino que sería moito máis. Entón, é que non teñen vergoña, non teñen, parece mentira, que nos este gobernando un galego e que sea tan cafre con os vellos. Con este berro, dende a rúa loitan contra esta suba do 0,25% nas pensións, pide que se trate por igual a toda a cidadanía e, polo tanto, que a suba das pensións ten que estar en igualdade co IPC.